Comezaba a escurecer e o meu can comezou a ladrar a algunha cousa que pasaba por diante da casa. Non lle dei importancia porque é un can que sempre ladra a quen vai por aí. Pero os seus ladridos comezaron a ser moi insistentes. Mirei pola ventán e o único que había era unha luz ao lonxe. Entón, o can do veciño, o da casa de enfrente, comezou tamén a ladrar. «Pero que pasa aquí hoxe?», pregunteime. Entón, decidín chamar o meu veciño. Pregunteille se el vía algo pola ventán e díxome que non. Pero os nosos cans non paraban de ladrar. Comezamos a pensar que había algo realmente fora. El decidiu saír da casa primeiro e eu díxenlle que sairía un pouco despois, xa que tiña que deixar o can noutro cuarto para que non me saíse pola porta nada máis abrila. O caso é que saín. Atopei o veciño deitado no chan boca abaixo cas mans sobre a cabeza. A min chocoume miralo así. Asusteime e o primeiro que pensei foi que había un ladrón. Despois de mirar que non había ninguén, chameino polo nome. «Pedro, que che pasou? Estás ben?» Non respondeu, pero miraba ao respirar. De súpeto, sentín un cheiro a vela e tamén sentín unha corrente fría de aire. Pouco sabía do que estaba a punto de mirar. Comezaron a aparecer unhas luces tenues. Enseguida me dei conta de que eran velas. Había unhas 10 ou máis, non me acordo moi ben. Comecei a sentir pasos, como se un grupo de persoas se acercaste a min. En un momento, estaban enfrente a min. Quen dirixía esa procesión deume a man e entregoume o obxeto que levaba. Non recordo ben o que era, e a partir de aí xa non recordo nada. Co paso dos días notei que ia perdendo as forzas e que me ia facendo cada vez máis pálida. Fun ao médico e non sabían o que me pasaba. Pedro, o veciño, sabíao. Non me dixera nada ata entón porque tiña medo de que lle pasase algo. Preguntoume se entendía o que me estaba a ocorrer. Preguntoume se coñecía a Santa Compaña. Díxome outros nomes máis como o desta aldea, pero eu non sabía ben o que era. Hoxe sei que é unha procesión de almas en pena. Non ten un nome específico, por iso a xente a chama de diferentes maneiras. Pero agora o que sei é que a persoa que a guía está condenada á morte. E o seu nome máis coñecido é o de Santa Compaña. Non a podes ver vir, só sentila. A partir do momento no que che dá o que leva, é a túa alma quen conduce a procesión da Santa Compaña, pero ti non o sabes. Polas noites será a túa alma quen levará a procesión, e como non descansará, iraste debilitando. Se non encontras ninguén a quen pasarlle a procesión, chegará un momento no que non volverás espertar nunca máis. Se non fose por Pedro, que foi o único que mo dixo, eu xa estaría morta. Pero síntome moi mal polo que fixen para salvarme.